Que es bohemio? Os concertos do Xacobeo comezan esta semana coa actuación de Nicky Jam, un dos artistas máis influentes da música urbana a nivel internacional. O estadounidense, con raíces dominicanas e portorriqueñas, actúa en Sanxenxo para presentar o seu novo disco, Bohemio. No son los lujos, solo su arte y social. A 39ª edición chega xa ao Festival Noroeste Estrella Galicia, entre mércores e sábado en diferentes espazos da Coruña. Consolidado como un dos festivais urbanos máis importantes de España e Europa, o evento destaca pola súa variedade de estilos, a conexión coa cidade e a combinación de artistas internacionais, nacionais e galegos en escenarios como a praia de Riazor, a Praza de María Pita, o Parque Santa Margarida ou mesmo Castelo de San Antón. A rúa acolle o fin de semana o festival Sons Urbanos, cun cartel formado polos artistas galegos que máis sonan agora mesmo, como a Nobel Ouro, Kid Mount, Quique Varela e Mela. A música volverá a soar con forza na comarca de Valdeorras coa celebración dunha nova edición do Son da Estación, onde actuarán Baiuca, Nadadora, Luís Fercán, Kilbir DJ e Navegando a Barlovento. No tiene tanto veneno como tienes tú en la lengua. Estoy sangrando mariposa roja que bate. O sábado chegará Sanxenxo de la Osa, un dos referentes do rap español actual, co seu directo cargado de enerxía para presentar o seu último traballo, La Madruga. El vacío y la ansiedad volvieron, me siento desamparado.